A propósito de Wikileaks, poderíamos facer algunhas observacións. En primeiro lugar, os datos que trascenderon ao conxunto da opinión pública internacional viñeron a confirmar o que xa se sospeitaba. É dicir, na maior parte dos casos non se trata de revelacións especialmente sorprendentes, senón que, efectivamente, os datos, as informacións postas a disposición da opinión pública por parte de Wikileaks viñan a confirmar denuncias ou sospeitas previas que tampouco de alguma maneira sorprendían a todos aqueles que veñen acompañando ou veñen seguindo a maior parte das crises ou dos conflictos internacionais de maior relevancia no momento actual. A relevancia maior de Wikileaks probablemente resida na forma en que todas estas noticias, todas estas informacións, todos estes datos chegaron ao conxunto da opinión pública. E probablemente por iso tamén o impacto que as revelacións de Wikileaks tiveron na xestión da política e das relacións internacionais, especialmente en Washington, pois foi un impacto en termos xerais bastante limitado. Sería un error, sen embargo, pensar que, dadas estas circunstancias, Wikileaks ten pouca importancia. Todo o contrario, sen dúbida deberemos falar a partir de agora dun antes e un despois de Wikileaks e poderemos seguir os seus impactos en diferentes ordes, en diferentes materias. Indudablemente, en primeiro lugar, no funcionamento dos propios servizos de inteligencia, en primeiro lugar en Estados Unidos, na medida en que as filtracións de Wikileaks deixaron ao descoberto numerosas fallas, numerosas carencias nos servicios de seguridade que indudablemente intentarán correxir por diferentes vías, a través de diferentes instrumentos e de alguma maneira abrindo unha nova etapa e clausurando esa outra que se iniciou despois do 11 de setembro de 2001. En segundo lugar, indudablemente ten repercusións no propio funcionamento dos medios de comunicación, na medida en que, evidentemente, supón un desafío, supón un reto moi importante que entraña non necesariamente aspectos negativos, senón incluso moitos positivos, se efectivamente se é capaz de establecer mecanismos de sinerxías, de alianzas entre os medios de comunicación tradicionais e os novos, sobre todo con esa orientación de conformar medios de opinión que poidan actuar como contrapoder, que poidan actuar como instrumentos eficaces para controlar as accións dos diferentes gobernos. E, en terceiro lugar, un aspecto especialmente importante é precisamente esa capacidade que nos demostrou Wikileaks para poñer en evidencia as distancias entre o discurso público e o discurso oculto das nosas diplomacias. E nese sentido, evidentemente, Wikileaks ten un aporte esencial, un aporte destacadísimo para significar a importancia do control público de políticas como a política internacional da diplomacia, que non deixa de ser unha política pública máis e que evidentemente debe estar sometida ao control de todos os cidadáns.